Hoxe estamos a clausurar a terceira edición do Encontro de Sober. Penso que xa está asentada, xa se pode decir que é un evento que está asentado no territorio e que ten unha obsesión fundamental, que é facer máis sociedade civil, traballar máis unidos, unificar o que é o mundo do coñecemento, o mundo da universidade, o mundo das empresas e, obviamente, tamén co mundo dos políticos, daqueles que fan as políticas que ten que levar para adiante Galicia. Levamos 3 días falando, unidos, cooperando, e pensamos que a Galicia que quere medrar, a Galicia que quere crecer, é unha Galicia que ten que traballar sempre en cooperación. O encontro de Sober é eso, un encontro entre coñecemento, entre empresa e entre administración pública. E aquí o obxectivo é seguir para diante e traballar todos xuntos para que podamos ter unha Galicia máis forte.